E aquí tende o meu estudio. Meu señor, o arquitecto Paletavis solicita ser recibido. Ben, dille que pase. Falareis en rodeos. Propóñoche construirmos xuntos o Pazo do César. Se o conseguimos, repartímolo ouro. Se fracasamos, considero xusto que os crocodilos te devoren a ti só. Despois de todo, contigo xa terían comida dabondo e non terían ganas dun segundo prato. Non acepto. Es un tipo malvado, deshonesto e antipático. Sae agora mesmo desta casa. Hasta arrepentir disto. Acabarás no estómago dun crocodilo. ¡Ah, nano! Agora imos ver a obra. Sí, así veremos como traballas e que materiais empregas. Ideafix! Son eses os célebres escravos? Oh, non, eses son obreiros libres. Están tolos estes egipcios. É a hora do xantar. Vin de ver os planos do Pazo. Pero eses por que traballan? Fan horas extraordinarias. Aquí tende o plano. Proxecteino eu mesmo. Vese o teu estilo inconfundible. Escoitade, compañeiros, non vos deixedes explotar por ese miserable arquitecto. Pega moito e paga pouco. Arreade o traballo. Non vos deixedes explotar por oligarquía que vive a conta vosa. Plantádelles cara. Que traballen eles. E a ver que fan. Xefe, os obreiros veñen de insinuarme que non queren seguir traballando. Seguro que alguén os incitou a que parasen. Pero quen? Sí, quen? Seguro que foi o teu rival Paletavis. Tantas preocupacións acabarán por me acedar o sangue e non lles vou gustar nada os crocodilos. E iso a ti preocúpache moito? Pois claro, non hai que esquecer que son crocodilos sagrados. Están tolos estes arquitectos. Será mellor que vayamos ver lo que pasa. Unidade, unidade. Non aceptamos de ningún xeito esas condicións. O traballo é moi duro. Ben falado. Néganse a seguir traballando. Din que o traballo é duro, non? Asteris, acende o lume debaixo daquel bote dali.
Toma. Non, ti non. Ti caíches dentro cando eras pequeno. Non viña mal facerlles unha pequena demostración, Asterix. Isto é algo prodixioso. Sí, non está mal. Chama os teus obreiros. Voulles dar a todos cada súa ración de poción máxica. Non. Que non. Non. E como raios me recoñecín? Isto non pode ser. Téñolle que poñer remedio. Martelovis! O que mandes, señor. Sei que a Numerovis está esperando a pedra que chega do sur do Nilo. Pero esa pedra non debe chegar nunca, entendido? Aquí te lo ouro preciso para arranxar este asunto. Serás compracido, oh Paletavis, meu amado amo. Estas son as razóns de Paletavis para que o cargamento de pedra non chegue ao seu destino. De acordo, Porositis. Botade toda a pedra ao río. Xefe, non hai máis pedra. Esta é outra mangancha de Paletavis. Sen pedra non hai pazo. E sen pazo hai crocodilos. Tranquilo, iremos nós pola pedra. Logo voltaremos cun cargamento completo. Sí, pero xa non temos moito tempo para acabar o pazo. Supoño, meu fiel Martelovis, que saberás argallala para que non volten desa viaxe. Deixa-o da miña man, meu amado amo. Imos moi a modo. Demasiado a modo. Manda que se acheguen á beira e que unan as barcas con cordas. Por fin vou facer un pouco exercicio. De que esa sombra? Calquera momento é bom para o deporte.